foi por cuestións de convenio da construcción que, bueno, pois nós sempre vamos a nós sempre vamos a respetar e logo pois nestos días o que se estivo foi eh, tendo xuntanzas dado que como hai unha eh, a obra que se está a facer ali unha obra completa que afecta a totalidade dos servicios afectados, gas natural, telefónica, fenosa, etc. E como imos a empezar a colocar pois eh, plaquetas, etc., pois eh, mantivemos unha xuntanza este mércores que non foi posible de ter en todo o Nadal, non porque o Concello de Santiago non estivera, xa que eu estiven todos os días salvos festivos, senón porque non fomos capaces de xuntar a todos os servicios afectados. Quedou xa este mércoles desbloqueado, o Luns vai a marcar donde, por onde ten que ir todo o mundo e a partir do martes empezamos con dous equipos, non con 15 persoas na obra, e, bueno, xa coa intención de darlle de darlle continuidade hasta que hasta que rematemos. Agora, unha vez que empecemos coa reconstrucción e na medida en que vayamos eh, gañando espacio, pois intentaremos eh, darlle máis espacio provisional para que poida pasar a xente o que quedou é hacer a acera que existía é dicir, é o que se deixou, é o que se deixou para os veciños, que é unha acera que obviamente é, era moi estreita, como foi é o que se deixou, dado que se te fixas, pois a acera está sin non se lle tocou a acera do marxe dereito, precisamente porque a que quedaba pois para lo menos garantar, garantir un tránsito peonil. Esa acera xa nunca foi accesible, por eso estamos facendo un parte esta obra, non? En teoría para mellorar a accesibilidade. En todo caso, na medida en que vayamos reconstruindo vial e poidamos ir gañándolle sitio, pois iremos tamén ampliando ando para que poida para que poida pasar a xente.